Pois... sí. Nada, bo día a todos e a todas. Imos a dar logo comezo a rolda de prensa para dar conta dos asuntos de xunta de goberno e logo poñerme o voso dispor por cuestións que queirades esclarexar dos mesmos ou outras preguntas que me queirades facer de outros asuntos da cidade, do país ou do mundo. Empezamos logo cos acordos do día. Os primeiros son, como soe ser normal, de espazos cidadáns, de urbanismo, vencellaos ao Departamento de Jorge Duarte e teñen que ver ca concesión de licencias. Hai unha concesión dunha licencia para unha rehabilitación dunha vivenda unifamiliar en Nemenzo de Abaixo, tamén para ampliación doutra vivenda unifamiliar na rúa do Churruchao, tamén para instalación dun ascensor nun edificio de vivendas situado na rúa da Estrada número 24. O punto quinto é a aprobación dunha instrucción interpretativa dos alaxamentos de uso turístico que vou intentar explicárvola. Non, é dicir, ten que ver máis cos traballos técnicos de coordinación que se están a facer entre a Xunta e o Concello. Sabedes que hai unha acción conxunta, cada quen nas súas competencias, para regularizar a cuestión dos usos turísticos. Por parte da Xunta fíxose un traballo no que ten que ver cas autorizacións e co rexistro autonómico, e por parte do Concello elaborouse un censo a través dun estudio encargado que xa se presentou e estáse agora traballando no que é a regulación e a inspección dos pisos coñecidos como pisos turísticos, vale? Sabedes ao mesmo tempo que son dous ámbitos de regulación complementarios. Calquer licencia de uso hostelero, de uso comercial, ten normalmente as súas autorizacións en turismo autonómicas e a nivel local. A instrucción realízase para coordinar un pouco esos traballos, porque tamén, como sabedes, ademais destes traballos en paralelo, pois o Concello de Santiago ten nos usos hoteleiros en casco histórico unha moratoria dende o ano 2015 no contexto do que é a novas concesións de licencias para edificios de usos hoteleiros, non? E entendendo que eso tamén de alguma maneira pode afectar aos pisos de interés turístico, que se solicitou foi unha instrucción que de alguma maneira reflectira todo o que os acabo de explicar e que se puidera enviar ao propio Departamento de Turismo da Xunta. Polo tanto, unha instrucción de carácter técnico que fai constar todo isto: a moratoria que hai para usos hoteleros, os traballos feitos polo Concello, as decisións adoptadas pola propia Xunta de Galicia de Turismo e a petición das reunións que se están tendo de coordinación entre as dúas institucións, de alguma maneira, para o que é importante, que é a regulación dun volumen importante de pisos turísticos que están sin regular. E ora entrando no político, nos debates. O propio estudio noso demostrou máis de 1000 pisos turísticos en Compostela. Pisos turísticos que de momento non teñen ningún tipo de marco de regulación máis alá do que se ten iniciado pola Xunta e dos traballos que está facendo o Concello. Por lo tanto, non ten tampouco ningún tipo de regulación no campo económico, a pesar do impacto que ten na cidade. O propio estudio noso demostrou, como se ten presentado aquí, que moitas veces o perfil dos propietarios non é un perfil familiar que busca recursos alternativos, sino en moitos casos son multipropietarios e moitas veces vencellados ao sector da propia ao sector hoteleiro, non? Ou a empresas vencelladas ao sector da hostelería ou do que é a construción de hotéis. Por lo tanto, eu creo que é lexítimo a regulación deste espacio dentro do debate, e non vale simplificalo, non vale decir que no fondo se está intentando regular unha actividade
que dá uns ingresos, porque non deixa ser unha actividade económica. Si o Concello de Santiago, para calquer negocio que se abra, bar, café, librerías, tendas, exixe unha serie de requisitos e tamén hai exixencias autonómicas, ten que habelo para todo tipo de actividade, sobre todo unha actividade que provoque impacto, vale? E é por eso polo que se está traballando. A veces vexo unha simplificación do debate por non ter en conta efectos secundarios. Sabedes que o casco histórico é a única zona da cidade que perde poboación, sabedes que hai un problema derivado tamén dos pisos de uso turístico, no que ten que ver ca diminución da oferta para alugueiros, hai o encarecemento dos alugueiros e, polo tanto, ese é o contexto no que as dúas administracións estamos a traballar. Logo, hai tamén no punto 6 unha proposta do Concello Delegado respecto a unha licitación dos orzamentos participativos do Compostela Decide, que eran os parques cubertos de Fontiñas e Castiñeiriño. A pesar de que hubo ofertas, se entendía que estas, polos informes técnicos, non presentaban solvencia técnica de cara a dotar dos parques en Fontiñas e no Castiñeiriño dunha estructura de parques cubertos como se decidiu nos orzamentos participativos, non? Por lo tanto, que se declara deserto o proceso de licitación e vais iniciar un novo proceso, incluso encargando directamente os proxectos constructivos, porque entendemos que son estructuras que teñen que garantizar seguridade e teñen que cumplir unha función a maiores de dar cobertura aos parques infantiles de cara á propia protección dos nenos e nenas. Entón se declara deserto ese proceso de licitación porque as propostas non reunían, según os informes técnicos, a solvencia técnica necesaria e nin daban seguridade, e se iniciará un novo proceso para cumprir co que foi a decisión dos veciños e veciñas de dotar os parques con esas infraestructuras. Hai unha proposta da área de María Rozas relativa a aprobar un proxecto de expediente de modificación de crédito. Non deixa ser unha reclasificación de partida. Está vencido o programa de vivendas baleiras, son 20.000 euros, e unha reclasificación orzamentaria de partida para poder poñer en marcha o programa de vivendas baleiras que xa foi presentado aquí. Logo hai unha bonificación fiscal. E logo hai unha proposta tamén de María Rozas, da área de Economía e Facenda, relativa á adxudicación do contrato baseado no acordo marco para a prestación de servicios de mediación de riscos e seguros pola Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Que hai detrás de este verso poético que é o punto 9? Pois hai o seguinte, é dicir, as institucións que teñen contratados seguros de diverso tipo teñen sempre unha especie de ente que practica intermediación entre a institución nas reclamacións e os seguros contratados, non? Unha especie de arbitraxe. A FEM acaba de alguna maneira de regular ese arbitraxe, e nós o que nos facemos é acollernos a esa arbitraxe da FEM para arbitrar a relación entre instituciones e aseguradoras. Non supón ningún custo, Concello. Os custos desa intermediación repercútense directamente nas aseguradoras e un convenio marco que a FEM puxo en marcha para os concellos e o cal nos acollemos. Hai tamén recoñecemento extraxudicial de créditos e de obrigas. No de créditos está o abono das mensualidades da Escola Infantil de Meixón Frío Salgueiriños, que, como sabedes, está en proceso de licitación e celebrando as últimas mesas para a adxudicación definitiva e que se regularizará de cara ao curso que ven. E logo tamén neste caso o recoñecemento de 46.000 euros, que é polas mensualidades nas que se veñen prestando servicios, e a Ferrovial, que son uns 4.000 euros por amaños por accidentes de tráfico en luminarias, que hai que abonar, evidentemente, independentemente do que logo decidan os seguros. E logo hai dous puntos, o 12 e o 13, que teñen que ver cun pleno que celebraremos o vindeiro martes pola tarde e que está vencellado a intermodal. Cumprimos co compromiso de atender as solicitudes da Consellería de Política Territorial e tamén co compromiso de levar a pleno a aprobación do convenio da intermodal aprobado polo Consello de Ministros. E, polo tanto, o punto 12 e 13 ten que ser con aquela solicitude que, se vos acordades, era, según a Xunta, unha das causas para que non pudera
aprobar a primeira fase da intermodal, que era que nas proxecciones plurianuais contemplábase na do ano 2019 unha cantidade que formaba parte dos primeiros borradores. Non sempre, de alguma maneira, discrepamos sobre que eso pudera ser motivo para que a Xunta non tramitara tamén a aprobación da intermodal. Criticamos o xogo partidario que se facía daquela interpretación, tendo en conta que as proxeccións plurianuais son proxeccións que non só son declaracións de intencións, e o que importa o orzamento en vigor, que sí que contén a partida correcta. Aínda así, non vai a quedar por nós que a Xunta non poda aprobar e iniciar tamén a licitación da primeira fase da intermodal, e o martes levamos a pleno o que hoxe acordamos, que a rectificación naquele exercicio na proxección do ano 2019 e aprobar o proxecto de proposta de cambio da xente financiadora asinado a varios proxectos que ven a ser a traducción de poñer os fondos xa consignados por parte do Concello para aprobar o convenio da intermodal. O que vamos a debatir é o convenio que se aprobou en Consello de Ministros o martes pola tarde e cumprir cos requisitos que se nos piden dende a Xunta para que podan seguir a súa tramitación e facelo nun pleno extraordinario, como tamén se pediu por parte do voceiro do Partido Popular, Agustín Hernández, para que estén todos e todas contentos, somos moi bons. Logo temos o punto 14, o que é unha aprobación dun convenio de colaboración que se mantén dende hai anos entre o Concello e a Asociación Cultural O Galo por 2.000 euros, é a mesma cantidade dos últimos anos e forma parte dos convenios nominativos. E logo temos unha proposta da área de deportes relativa a unha decisión que se adoptou a final de ano o Consorcio e que nos de alguna maneira recollemos hoxe en Xunta de Goberno, que é a aprobación por un ano da xestión do Parque Deportivo de Sare, o Complexo Deportivo Municipal de Santa Isabel, a Sociedade Xade. Respecto a este punto, logo, se me permitides, me gustaría facer unha serie de valoracións que non teñen que ver con esta prórroga que xa fora aprobada polo Consorcio a final de ano, por determinadas declaracións e informacións que están saindo na prensa. Me gustaría facer unhas valoracións clarificatorias e tamén amosar un pouco o meu malestar polas mesmas, polos motivos que vou a intentar explicar de maneira moi sintética cando remate con esta cuestión. Hai tamén unha proposta de alcaldía relativa a aprobar inicialmente o que se coñece como regulamento, o proxecto de regulamento de títulos, honras e condecoracións do Concello de Santiago de Compostela. Sabedes que este era un regulamento do ano da polca, non sei exactamente de que década do século XX, e o que se fixo no último ano co traballo de todos os grupos municipais foi intentar levar unha proposta consensuada para o que teña que ser nomeamento de rúas dedicadas a persoas, a homes e a mulleres, medallas de ouro da cidade, en recoñecementos públicos. Bueno, o que se fai aprobar inicialmente aquí porque vai a ser motivo de debate en pleno municipal, e o que se fai aprobar ese traballo no que hai un amplo consenso. Pode haber algunha discrepancia puntual que se poderá sustanciar en algunha emenda, pero no que hai un amplo consenso e no que estiveron traballando as 4 formacións políticas no último ano. O punto 17, dación de contas, do que vimos de presentar ás 11:30, que é o convenio entre o Concello e a Universidade para instalar o conxunto pétreo do Xardín das Pedras que fala no Xardín Botánico de Fonseca, como a propiedade da universidade. Para poder facer a acción necesitamos establecer un convenio sin custo no cal se regula de alguma maneira a cesión por parte da universidade para instalar esa estructura que vos presentamos con Suso de Toro. Aí dentro das urxencias, 3 urxencias teño aquí anotadas. A primeira é a aprobación das bases da convocatoria de subvencións ás festas patronais do Concello de Santiago, que teñen que ver cunha liña de axudas que mantén o Concello dende hai anos para actividades infantiles, parques hinchables. Son 24.000 euros que están adicadas á Asociación de Veciños e a Comisións de Festas e que se veñen concedendo dende hai anos para apoiar o que son a celebración das festas patronais. Hai un tema que tamén vou intentar aclarar, porque non significa que teñamos de maneira definitiva atada a posibilidade de celebrar a Supercopa de baloncesto na cidade, pero un paso máis, non? Que é unha solicitude
de subvención á Deputación por unha cantidade de 121.000 euros. A día de hoxe non podemos decir que Santiago contará no outono deste ano ca celebración da Supercopa de baloncesto. Sí que se está cerca, pero este é un paso no cal o que de alguma maneira reflectimos é o esforzo que fixemos para buscar colaboraciones institucionais. En este caso, a Diputación fixo un modificativo de crédito para poder aportar ao Concello de Santiago 120.000 euros, que sería aproximadamente o 50% do custo do evento, e o que facemos nós formalmente é solicitar esa subvención que xa está de alguma maneira acordada por parte da Deputación. É un formalismo, non? Evidentemente a subvención daráse de maneira definitiva se atamos de maneira definitiva a celebración da Supercopa, non? Hai, moito avanzado, tanto no que é o acordo con ACB como na busca de socios institucionais, en este caso a Diputación, que lle queremos agradecer a colaboración. Nos creemos que é un evento que, en caso de celebrarse no outono na cidade, vai a incidir tanto no prestixio do propio evento de maneira deportiva, no recoñecemento, o espazo do baloncesto na cidade, vencellado ao traballo do Obradoiro e a tradición do baloncesto, e logo tamén na dinamización en épocas de desestacionalización do que é a chegada de visitantes á cidade. Dito isto, isto únicamente a solicitude duns fondos que a Diputación xa habilitou e que hai que solicitar formalmente. Cando teñamos pechado o proceso na súa totalidade, comunicarémolo, faltaría máis, con todas as garantías. Non quero xerar expectativas de que está todo feito, porque eso non é verdade. Entón, a hora de comunicar un acordo que é formal de Xunta de Goberno, é un pouco contextualizalo. E logo hai tamén o que foi unha captación de fondos de Agader para un proxecto que xa presentamos aquí en Xunta de Goberno, que é un proxecto de rodadura, de rede viaria do acceso a La Mascal en Santiago, que é un proxecto de 156.000 euros, e o que dimos a acordo en Xunta de Goberno, fixemos dación de contas de que se captaron para ese proxecto 66.900 euros de Agader a nivel autonómico, dunha liña de axudas que tiñan. E, polo tanto, hai que dar conta tamén á Xunta de Goberno. E isto é todo. Se queredes algunha pregunta desto antes de que faga unha breve declaración sobre o tema de Xade, pois facedme preguntas. Se queredes empezo co de Xade, co que vos prefirades. Axústome a vos. Tengo unha pregunta sobre o punto 5 da instrucción interpretativa dos orzamentos do uso turístico. Entendo que non é crear nada novo, simplemente un compendio do que... Non, nos traballos que se están facendo entre Turismo da Xunta e Concello, a hora de coordinar, de alguma maneira Turismo nos demandou esa instrucción de cal é a situación no Concello, os traballos, cal é a situación incluso da moratoria que hai dentro do plan especial para establecementos hoteleiros, de cara a poder ter un documento formal, unha instrucción para poder traballar nese espazo de coordinación. É difícil transmitilo, non sei se antes me liei moito transmitindo, non? É dicir, é que é moi difícil, eu son autocrítico comigo, pero creo que estou intentando simplificalo, porque tamén necesito simplificalo para min. É un ámbito que está sin regular, e a regulación depende de dúas institucións, que cada quen ten as súas competencias, non? A Xunta está a facer o seu traballo, nos creemos que na boa dirección. De feito, en febreiro de 2017 publicou o decreto 12/2017 polo que se establece a ordenación de apartamentos turísticos, que foi o que foi recurrido e o que eles están impulsando, que logo o recurso non se viabilizou. E nós estamos tamén traballando no que sería a regulación municipal. Todo negocio na cidade ten dous ámbitos de regulación, non é únicamente municipal. É dicir, un hotel pode ter licencia de turismo de Galicia, pero ten que tamén ter licencia de actividade e licencia municipal. Entón, se hai que regular un sector como o dos apartamentos turísticos, hai dos ámbitos de regulación. E por determinadas peculiaridades, como pode ser a moratoria que temos en hoteles, dende a Xunta, nas reunións que se teñen tanto con Marta Lois como con Jorge Duarte, se nos pediu unha instrucción que deixara plasmado
un pouco os traballos que está facendo o Concello e tamén as peculiaridades respecto á moratoria hoteleira en casco histórico. E o que se lle manda. É un documento técnico, vale? É difícil de traducir isto a comunicación política. Eu entendo, porque intento entendelo eu, non só que mo entendades vos, pero é complicado. Poden entrar en conflictos no. Ámbitos por mor da moratoria hosteleira? Bueno, eso está por... Eso que de alguna maneira a Xunta ten que estudiar. Tenía una pregunta sobre lo de la pasarela. Sí. ¿El error de cuánto es? Non me acordo da cantidade que... A ver, o error non é ningún... Sí que é dunha cantidad, pero non é de ninguna cantidad, porque é nunha proxección a futuro, non está aprobado. Entonces, lembrome que... Ahora non teño aquí a cantidade, damos xo logo. É dicir, creo que na anualidade de 2019 contemplouse unha cantidade que aparecía nos primeiros borradores e non nos últimos borradores. O que pasa que a nivel real, ao non estar aprobado o orzamento 2019, non hai que modificar máis alá que a proxección, que foi o que se dixo por parte da Xunta que lles impedía iniciar a licitación. Nos discrepamos. De feito, había un compromiso da alcaldía que isto se iba a facer. Foi o que eu mandei, de que se iba a correxir e que se iba a aprobar, pero non lles valeu. Entonces, bueno, ahora formalmente o vamos a facer uns días despois e o martes temos o pleno que se patou con todos os grupos para o martes pola tarde, ás 4:30. En total, el Concello... 4:30, non lembro. Que tenía que apretar 5,7 millones ou algo así. Esas cantidades, que non telas aquí, casi prefiro... Sí que chas da Inés logo a cantidade definitiva do... Porque como vai no expediente de pleno, vai aí todo desglosado, non? Sí. A cantidade que creo que había nesta anualidade de 2018 eran 200 e pico mil euros, pero non sei a totalidade das 3 anualidades, non sei. Podo comentarvos un momentiño brevemente o de Xade, pero me interesa comentar porque estou a verdade que bastante sorprendido, bastante molesto, non? E vou a intentar ser moi sintético, non? Non entendo verdadeiramente que o tema de Xade, que foi un espazo de consenso institucional da parte pública, se teña convertido nos últimos días nun espazo de disenso, non? Non entendo cales son as razóns. Prefiro non entendelas, porque agardo que non sexan razóns únicamente de índole preelectoral, vale? Paréceme absolutamente desproporcionado determinadas reaccións e menos determinadas críticas de determinados partidos políticos que sí que teñen tido unha responsabilidade na propia sociedade. A sociedade Xade, que xestiona as instalacións deportivas na cidade, ten a estrutura que ten, e isto é un 33% da parte pública e un 66% da parte privada concentrada nun solo socio, porque originalmente eran 2 socios, porque o goberno do Partido Socialista do BNG o permitiron no seu momento. Me gustaría aclarar iso. É dicir, é unha sociedade mixta, de maioría privada, acumulada en un único socio, porque no seu momento ese foi o modelo que o goberno bipartito decidiu, e que incluso autorizou no momento en que había 2 socios privados, unificou as 2 participacións privadas, que eran un 33% e un 33%, nun único socio. Vale? Non se fixo ningún tipo de actuación a posteriori que fora imputable a calquer outro goberno de calquera cor. Tampouco entendo as críticas do Partido Popular, porque creo que a súa xestión da sociedade Xade na anterior legislatura foi escandalosa. E eu, que estou afeito a que haxa unha amnesia permanente cando se fan críticas ao goberno actual, sorpréndeme de alguma maneira desvergoña de que neste tema esa amnesia funcione e se fagan determinadas aseveracións. E me explico. Cando nós iniciamos esta legislatura, as contas da sociedade de Xade levaban sin regularizar mercantilmente dende o ano 2012. Non leín en hemerotecas que eso xerara un gran conflito na anterior legislatura, seguramente
porque os responsables do Partido Popular estaban máis preocupados polas imputaciones, detenciones e inhabilitaciones que por cuestiones do día a día. Pero, de alguma maneira, dadevos conta da gravidade de que unha sociedade que dá servicios a milleiros de homes e mulleres na cidade e que está vencellado o multiusos do SAR e a Santa Isabel estivera coas contas sin regularizar dentro do ano 2012. Cunha nula actividade dos consellos de administración para facelo e o que eso supón mercantilmente. Ao mesmo tempo, a sociedade leva sin actualizar as súas tarifas tamén dende o ano 2012. A pesar de que eran actualizacións tarifarias aos usuarios automáticas e recoñecidas no contrato. E a pesar de que na anterior legislatura toda a tramitación da actualización de tarifas tramitouse na Casa e hubo unha orden política para paralas e figuran nos expedientes. Que pode supor eso? Que o feito de non ter actualizado as tarifas pode acabar supondo que a futuro o Concello teña que pagar unha cantidade importante por esa non actualización tarifaria. De todo isto éramos conscientes cando se iniciou esta nova legislatura e é por iso que hubo un traballo de consenso das 4 forzas políticas leal, na que non nos importaba colocar o retrovisor porque era secundario e nos interesaba solucionar a situación. E por eso se traballou e conseguíronse moitas cousas. A primeira cousa que se conseguiu foi reauditar todas as contas dentro do ano 2012 e aprobalas e regularizar a sociedade e regularizala a nivel mercantil. Estivemos facendo o traballo que outros tiñan que ter feito. A segunda liña na que se traballou foi xa que o multiusos é propiedade do consorcio e o Concello únicamente ten unha encomenda de xestión, intentar que o multiusos pase a ser unha cesión de uso ou pase a ter unha cesión de uso para o Concello para que o Concello poda xestionar o modelo que queira, porque nós non podemos definir o modelo de Xade mentras non teñamos de alguma maneira autoritas no edificio onde se están celebrando a maioría das actividades, non é noso, do consorcio da cidade. E activouse esa vía e agardamos que nos propios meses haxa unha cesión de uso ao Concello que lle permita, a partir do ano 2019, definir o modelo que quere de sociedade. Vale? E todos os acordos que se adoptaron ao longo desta legislatura e que agora parecen imputados a min, que son unha cuarta parte da parte pública, un 33%, adoptáronse por unanimidade e cun traballo leal de todas as forzas políticas. Sorpréndeme que aqueles que definiron a sociedade con esa natureza pública-privada con maioría privada, aqueles que facilitaron acumular a parte privada nun único operador, abandonen ahora por unha cuestión absolutamente menor e que xa estaba anunciado e que tiña coñecemento de todas as forzas a sociedade. E sorpréndeme que a forza política que non regularizou as contas, que non actualizou as tasas, faga determinadas aseveracións. Paréceme unha desvergoña. Eu sei que todo vale a hora de facer comunicación política, pero exixo polo menos que a mí se me pregunte, porque se hasta ahora mantiven un perfil de responsabilidade e de discreción, a partir destas semanas acabou. Acabouse. E non todo vale. Poderedes entender que pode facer un traballo silente para intentar subsanar os problemas que outros xeraron, que sexan os que xeraron os problemas, os que te acusen, despois de 3 anos de traballo, pois agradable non é, porque se che queda a cara de tonto. Vale? Entón, a mí isto non me parece menor. A min, como alcalde, o que me interesa é que a sociedade siga prestando servicios milleiros de usuarios. Intentar solventar os problemas que ten de deterioro estructural. Chegar a ter o mandato do consorcio para poder exercer o uso e definir o modelo. E, mentras tanto, ir regularizando como se foi facendo a sociedade. Eso que me interesa. A outros parece que lles interesa outras cousas. Señores e señoras, por que non se sacou a licitación das famosas pistas de pádel? Problema crucial desta cidade e dunha magnitude terrible. Os motivos o saben o resto dos partidos políticos. Porque un usuario, cando vai ao multiusos, tamén ten dereito a facer uso das pistas. Porque a sociedade presta
de alguna maneira o servicio, o multiusos, a Santa Isabel e as pistas, porque meter outro operador nas pistas tiña que ser sempre a última opción, porque a ver que se facía cos usuarios que teñen dereito a acceder ás pistas. Eso saben os restos dos partidos, soupose sempre, aínda que agora xa unha desmemoria. E nos o que fixemos no anterior Consello de Administración, informando a todos os grupos que ninguén dixo nada, foi que a nova lei de contratos vamos a dar unha orden de continuidade do servicio por 9 meses e a partir de principios de maio vamos a iniciar a licitación porque a cousa se está alongando no tempo por seguridade xurídica. Os pliegos entraron en contratación e se fixo o que se lles informou a xente. Dar unha orden de continuidade de servicio. Por lo tanto, a miña sorpresa de determinadas actitudes. E logo unha última valoración. Estou pendiente dunha consulta a Secretaría. Esos señores non están aí a título individual. Están aí representando as forzas políticas por un acordo de constitución da legislatura. No que se repartía que un representante do grupo de goberno, un representante do Partido Popular, un representante do Partido Socialista, un representante do BNG, tiñan que estar aí ocupando un espacio de representación como pasa en Incolsa, como pasa en Tusa, como pasa en todas as sociedades que ten este concello. No, Compostela Aberta vai cubrir todas as prazas públicas. Home, está ben que todos cobramos o mismo traballando algúns moito máis que outros, pero agora tamén ocupar as prazas que lle corresponden aos partidos na sociedade, eu non sei se iso será legal. Porque son prazas de representación das forzas políticas. Está pendiente de facer a consulta a Secretaría, pero no pleno de Constitución, no auditorio, habrá un representante de cada forza. En Incolsa de tales, en Tusa de tales, en Xade de tales. No, es que non queremos estar. Que vayan todos os representantes para a parte pública do grupo de goberno. Maravilloso, tamén se queren, poden non ir ao pleno porque están en desacordo de decisiones e entón xa gobernamos con maioría absoluta e deixarnos a representación en todas as sociedades que leven unha proposta ao pleno se non teñen tantas ganas de traballar. Pero eu quero facer esta reflexión porque, aínda que socialmente a traducción é que a sociedade sigue funcionando, a min que algúns falen de irregularidades, de cuestiones e que reflictan unha situación que eles crearon, resultame sorprendente. Eu non decidín que xa de fora ter esa estrutura, eu non decidín autorizarlle un operador a quedarse co 66% da sociedade, iso foi o goberno bipartito. Eu non tiven sin regularizar as contas durante anos, eu non tiven sin regularizar as tasas da sociedade durante anos. Hoxe se me acusa que actúo contra o Concello, sadomasoquista non son, respeto todo tipo de práctica. A xente pode facer nos seus cuartos o que queira mentre sexa consentido, incluso autoconsentido. A min non me gusta. O que teño medo, en agosto do ano pasado presentei unha solicitude como alcalde para regularizar as tasas dentro desta casa porque me consta que a sociedade no momento en que demande as tasas imos ter que pagar todo o retraso de actualizacións dos últimos anos e retrasos. E porque estou vendo outro capital herdado de hai que pagar con fondos públicos polo mal traballo de outros. Entón, bueno, se a xente non vai ser responsable, eu que non vou a estar calado asumindo cuestiones que lle competen a outros. E se alguén quere que se transparente, transparéntese. Quere o Partido Popular ver os expedientes de tramitación de actualización de tasas frenados administrativamente na anterior legislatura? Yo os ensino. Quere ver o Partido Socialista e o BNG como permitir un acumular a parte privada o 66% nun operador hai 2 legislaturas? Eu os ensino tamén. Pero non todo vale. Non todo vale. Creo que non todo vale en este caso. Vale. E era algo que necesitaba decir pola miña saúde persoal e porque eu creo que hai que ser mínimamente rigurosos. Entón eu pido que sobre esta cuestión, e vos lo pido persoalmente, chamedes para contrastar, porque creo que precisamente quen máis ten que avergoñarse e ten que calar son todos aqueles que causaron unha situación que nos levamos 3 anos intentando solventar e que me consta que se estaba a facer con lealtade por todas as forzas políticas. Porque que che solucionen outros o marrón está ben, que por riba te marches e que os culpabilices, xa é o colmo. É o colmo, xa. E eu digo porque xa que os vexo tan nerviosos a todos e a todas, estamos entrando en proceso electoral, home, que midan un pouco, porque dentro de pouco se me vai acusar do asesinato do apóstolo Santiago. Entón, que de verdad que é escandaloso este tema, Eu levo traballando con rigor e con silencio e con seriedade e se mellorou moitísimo a situación da sociedade.
Pero ahora resulta que pasaban por ali. Maravilloso, maravilloso esto. Maravilloso. Dito isto, alguna pregunta máis a maiores? Iba a ser sintético, pero que estou moi enfadado hoxe. Moi enfadado estou. Moi enfadado. Se non hai nada máis, levantamos, non? Veña, va. Dúas. Sobre o tema da Escola Municipal de Música, a oposición ten insistido moito en que os pregos se lle encargaron a unha empresa, bueno, externa do Concello, unha empresa, ademais insisten, próxima, con Compostela aberta, e que, sin embargo, non se acadaron os pregos satisfactorios ou que pudiesen cumprir ese compromiso que se quixera de que se iba a costa a manter aos profesionales. Quería saber que opinión me merece e, se así que nos comentou outro día que ainda o proceso non está pechado, pero, que posibilidade hai de que se modifiquen esos pregos, entón? A día de hoxe, a posibilidade de que se modifiquen os pregos non hai ninguna, porque o proceso hai que pechalo antes de tomar unha decisión, cunha adxudicación, unha proposta de adxudicación da mesa de contratación ou sin proposta de adxudicación. E logo nos teremos que tomar a decisión que nos competa en xunta de goberno. Vale. Dito isto, como estaba tan indignado polo outro, non me vou indignar por isto, non? Dicir, volvo a reiterar o que dixen. Os traballadores teñen todo o meu apoio e a miña solidariedade e o meu compromiso na súa demanda e o meu compromiso de que imos a manter a seguridade laboral e a estructura laboral e os paisenais eso e tamén o modelo educativo, non? O resto é moi cativo todo tamén. A oposición sabe que no Departamento de Educación pasan cuestións que non teñen que ver as cuestións normais administrativas, que hubo graves problemas de saúde e sigue habendo de persoas responsables do Departamento. Saben que iso provocou unha situación no Departamento onde as dúas persoas máis importantes do Departamento levan moito tempo de baixa. Saben que se acordou externalizar o que era o traballo administrativo para poder regularizar cuestións como as que se están regularizando na escola infantil, na escola de música e noutras cuestións. Eso sabes. Outra cousa é o cativo ou cativa que poda ser a hora de decir que se externaliza sin decir os motivos polos que ti sabes que se buscou apoio para presentar pliegos. Respecto a outras acusaciones de empresas cercanas a, eu non lle falto respeto a ningún traballador, ninguna traballadora de ninguna asesoría nin de ninguna empresa. É dicir, nin clasifico a xente por cercana ou lonxana. Nos buscamos asesoramentos técnicos cualificados. Non sei quen fixo esa acusación directa de cercanía ou de non cercanía, porque eu, as persoas que traballan para esta asesoría, que colaboraron cos plegos, teño visto anunciando hai pouco que a vicepresidenta da Diputación pois a demanda contra os Franco polo Pazo de Meirás, e non se me ocurriría pensar que por cercanía, sino por solvencia. Son xente con perfiles académicos e con solvencia. Entón, eu estou cansado das vítimas civis que colaboran co goberno e xa pasan a ser sospeitosas de, porque se colaboran con todas as institucións. Entón, eu son optimista que a resolución da cuestión, son optimista que as reclamacións diante das reclamacións do persoal e das familias, e creo que imos a manter a plantilla e imos a manter o modelo educativo. Dito isto, parece ser que algúns non queren que eso aconteza, non? Sabedes que hai unha folga anunciada, unha folga peculiar, pero eu a respeto, digo peculiar porque actualmente non hai nova xudicataria. Formalmente non hai nova xudicataria. Hai unha antigua xudicataria. Entón vai ser unha folga contractual a xudicataria. Non hai, de momento non podemos falar de futura xudicataria. É que non podemos, é que non a hai. Entón é unha folga que se vai facer contra unha actual xudicataria que ten subrogado o total do persoal. É un pouco curioso, porque a folga é un mecanismo de presión, pero cando non hai futura adxudicataria, a quen presionas? Formalmente, de momento. De momento, non? Por eso que o outro día diferenciaba a preocupación lexítima dos traballadores e das traballadoras e das pais e das nais, e me comprometía a tomar eu personalmente o asunto e a canalizalo de outro tipo de intereses que pode haber de colectivos, políticos, sindicais ou incluso empresariais respecto á licitación, non sei.
Aquí parece que xogamos contra a cidade permanentemente. Non me iba a enfadar, pero estou enfadado. Outra cuestión máis. Mañán organizas unha xornada por parte da Asociación de Amigos da Banda de Música a conta do 170 aniversario da banda. Prácticamente todas as institucións colaboraron, queixase de que desde o Concello non houve colaboración institucional nesta conmemoración. Non sei se nos podía explicar o motivo. Bueno, o motivo é que o Concello é a institución que financia a Banda Municipal de Música, que paga cos impostos dos veciños e de veciñas unha importante parte dos seus orzamentos para manter unha banda que nos entendemos que é un valor da cidade e que entendemos que o esforzo está absolutamente xustificado. Por lo tanto, os homes e mulleres da banda son traballadores deste Concello e nos temos o noso propio programa de conmemoración do 170 aniversario consignado orzamentariamente cun sobrecusto e un sobreesforzo. E respetamos a toda aquela asociación que quera tamén celebrar ese aniversario, pero entendemos de alguna maneira que a quen lle corresponde financiar o 170 aniversario, financiar a dinámica da banda e marcar de alguna maneira as prioridades da banda é o Concello que impulsa a banda municipal e que consignou un orzamento extra para que sexa un 170 aniversario de prestixio. O xo mesmo, dentro desos actos do 170 aniversario, creo que cando a banda actúa ca Real Filarmonía. Dito iso, que a Asociación de Amigos da Banda temos tido xuntanzas, temos intentado atender peticiones, o que non podemos de alguna maneira asumir ou naturalizar é que sexa unha asociación ao marxen dunha institución que é quen financia e toma as decisións, que de alguna maneira pretenda marcar unha senda paralela á institución. Non? É como se, non sei, unha asociación de amigos dos xornalistas de alguna maneira intenta marcarlle a cadena COPE as condicións de traballo e as cousas que ten que facer a cadena COPE, que é quen paga o teu posto de traballo. Eso xa non é revolucionario, eso sería terrible. Bueno,